Se levas un tempo buscando información sobre a República Dominicana, seguramente se escoitaches de todo, que é unha oportunidade extraordinaria, que é o mellor momento para investir, que os prezos van a subir, que todo o mundo está gañando cartos. E cando escoito este tipo de mensaxes, sempre penso mesmo. Cuidado, porque unha cousa é investir na República Dominicana e outra moi distinta é investir ben na República Dominicana. Levo máis dunha década vivindo aquí e durante estes anos vin operacións moi boas, pero tamén vin persoas perder moitos cartos. E curiosamente, moitas veces o problema non era o país, era a decisión que tomaban, porque moita xente empeza facendo a pregunta equivocada. Preguntan cal é o mellor proxecto, cal é a mellor zona, cal é o mellor promotor. E para min, esa non é a primeira pregunta. A primeira pregunta é outra moi diferente. Para que queres investir? Porque non é o mesmo buscar rentabilidade que buscar unha segunda residencia ou buscar ingresos de aluguer. Hai quen chega buscando unha futura xubilación ou buscan unha segunda residencia internacional. E cando non tes claro isto que é realmente o teu obxectivo, é moi fácil acabar comprando algo que non encaixa contigo. Outra cousa moi importante, a República Dominicana non é un mercado único. Non existe unha única realidade. Capcana non é igual que Bávaro. Bávaro non é igual que Verón. Verón non é igual que Santo Domingo. É por isto que me sorprende cando alguén me di que quere investir aquí sen coñecer prácticamente nada do país. Porque investir sen entender o contexto sempre aumenta o risco. Ahora ben, a República Dominicana segue ofrecendo oportunidades moi interesantes. Hai crecemento, hai desenvolvemento, hai chegada de investimento internacional, hai demanda. E hai sectores que seguen evolucionando moi rápido, pero iso non significa que todo sexa unha boa oportunidade. E creo que esa é unha das mensaxes máis importantes deste vídeo. Primeiro entende o país, despois entende o mercado e finalmente entende se esa operación encaixa contigo. Porque ao mellor, algo que pode ser unha boa inversión para min, pode ser unha mala inversión para ti, ou ao revés. Entón, vale a pena investir na República Dominicana no 2026? Na miña opinión, sí, pero non para todo o mundo. Só para quen entende que é o que está facendo. Porque este país ofrece oportunidades, pero tamén castiga a quen toma decisións sen información. E despois de tantos anos vivindo aquí, creo que ese é probablemente a diferencia máis importante entre unha boa inversión e unha mala inversión. E non polo proxecto, non é polo promotor, non é pola zona, senón pola persona que toma esa decisión.